O Museo de Pontevedra acolleu por primeira vez a 22ª edición dos Premios Xove Empresario do Ano, unha cita que estivo presentada polo noso compañeiro Eugenio Giraldez e que recoñece por parte de AGE iniciativas que fomenten a cultura emprendedora e a innovación nas pequenas e medianas empresas. O xurado decidiu outorgar o Premio Novo Empresario do Ano 2017 a Carlos Conde Peluqueros. Nada, la verdad que este tipo de premios es algo, pues, que te ayuda a seguir en el camino, ¿no? En ese camino tan duro que es el de la empresa, con sus disgustos muchas veces y con sus alegrías otras muchas, ¿no? Nosotros, la verdad, a día de hoy, pues estamos en un momento muy dulce de la empresa. Tuvimos un crecimiento en estos 3 últimos años brutal, la verdad, muy bueno. Y la progresión y la proyección que tenemos de cara al futuro, pues también, yo creo que será incluso mejor. Sentaremos, pues, unas bases muy sólidas, pues, para estar preparados a todo ese crecimiento, pero bueno, este año creo que lo cerraremos, pues, con alrededor de 40 centros funcionando aquí en España y ya por fin vamos a empezar a operar en el extranjero. Pola súa banda, o Premio Novo Emprendedor do Ano 2017 foi para Send to Me Last Mile, firma adicada á comercialización de caixas de correo electrónicas e do software necesario para a súa xestión. Nacemos para cambiar o mundo, eso que pensamos e estamos seguros delo. Esperamos que esta cultura de emprendemento moi apoiada polos nosos pais a nosa edad, cando decíamos: "Papá, mamá, vamos montar unha empresa", eles nos decía: "Pero fillos, estades tolos". Sí, estábamos tolos e queríamos sacar algo adiante. Moitas gracias a todos, porque, bueno, mañán esperamos cambiar vos o mundo, facer máis fácil a logística e que os paquetes cheguen a vosa casa incluso se non estén. O empresario Delmiro Cuiña recibiu o premio honorífico do ano. Á cerimonia e o posterior cóctel asistiron, entre outros, a presidenta do Congreso dos Deputados, Ana Pastor, o vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, e a concelleira de Promoción Económica, Anabel Gulías, ademais da subdelegada do Goberno en Pontevedra, Ana Ortiz.